es una pérdida injustificable del patrimonio de todos los pontevedreses. Y desde luego nos parece una tomadura de pelo. Aquí, la que hace un negocio redondo es la presidenta de la Diputación, que Pontevedra gasta 3 millones en adquirir el convento y ella se lo queda gratis. Con esta operación lo que se consigue es que los pontevedreses no podamos decidir sobre el futuro de Santa Clara. Con esta operación el futuro de Santa Clara se decide en Vigo y, sobre todo, con esta operación Santa Clara deja de ser de los pontevedreses y eso, desde el Partido Popular, nos parece inaceptable. O Partido Popular, concretamente, e o señor Domínguez, eu creo que é incapaz de alegrarse das cousas boas que lle pasan a Pontevedra. Esa é a definición que a mí me parece máis a caída. Incapaz de alegrarse das cousas boas que lle pasan a Pontevedra. Eu creo que nun coeficiente intelectual normal é imposible querer que alguén diga algo así. O Museo de Pontevedra non é da presidenta, nin do vicepresidente, nin de ningún membro da corporación. O Museo de Pontevedra é da cidadanía, é un museo público para disfrute da xente, un patrimonio de todas e todos. Hai xente que lle disgusta profundamente que haxa cousas positivas en Pontevedra. E xa intentar afear, salindo a correr sin ter lido o protocolo, non media hora antes de que comparezamos nós, xa é unha demostración, xa é unha declaración de intencións clarísima. Vamos a afear, non vai a ser que algo positivo, que a xente ve como positivo, que tal, non vai a ser que apareza como algo positivo.